Contribuir ao mantemento dos espazos públicos da cidade é o propósito do convenio de colaboración que veñen de asinar o presidente da Deputación e o alcalde de Lugo no Pazo de San Marcos. A institución provincial achega 150.000 euros o financiamento do Plan Áxil, que conta cun orzamento total de 200.000 euros. A través deste programa de actuación e xestión inmediata, o Concello da Capital contratará unha brigada para resolver con rapidez calquera incidencia, dende a pavimentación de beirarrúas ou a reparación de calzadas deterioradas ata a instalación e reposición de bancos, papeleiras e outro mobiliario urbano. José Tomé valorou esta iniciativa do Concello que mellorará, afirmou, a imaxe de Lugo como destino turístico accesible, verde e inclusivo. O alcalde, Miguel Fernández, agradeceu o compromiso da Deputación coa cidadanía apoiando servizos esenciais como os que permitirá prestar o Plan Áxil.